Quero dedicar o comentario desta semana a algo que pode parecer raro ou insólito ou mesmo contradictorio no actual clima social, no actual momento político, donde se dan enormes protestas e donde se está a dar tamén un fenómeno que as analistas e os analistas insisten en definir como desafección cara a política ou en algúns casos como a politicismo. Quero dedicar este comentario a reivindicar a política, sí, a reivindicala. Mas debo encetar por recoñecer, por confesar, que partillo con milleiros de persoas ese sentimento de absoluto noxo cara a esta política. E digo cara a esta porque o demostrativo non é accesorio. O problema non é a política como abstracción, sino que o problema son as políticas e a orientación desas políticas concretas. Prodúceme raiva, indignación, cabreo, prodúceme mesmo ira constatar diariamente como se pode gobernar contra os intereses da maioría sistemáticamente, únicamente para favorecer os intereses dunha pequena minoría poderosa. Aborrezo o exercicio da política como un elemento que permite castigar a maioría social, golpear as clases populares e nomeadamente a clase traballadora únicamente para garantir o maior lucro do capital privado, do grande capital monopolista. Porén, ollo, porque este discurso crítico que ten fundamentos e que ten razón de ser nos pode conducir cara a un sendeiro entrampado. E unha das súas primeiras trampas é intentar empurrarnos cara á renuncia da política. Porque se renunciamos nós, o suxeito político, o suxeito popular, se renunciamos ás e os traballadores, a maioría social, a política, o que estaremos a outorgarde é a clase dominante o monopolio de facer uso dela. E, polo tanto, van ter ainda máis facilidades para utilizar a política como un instrumento para nos golpear, para seguir a golpearnos con máis recortes tanto en dereitos sociais, en servizos públicos, para utilizar a política tamén, como se está vendo recentemente coa lei antiprotestas, para reprimir a nosa propia resposta social. Polo tanto, a clase traballadora, a maioría social, as clases populares, nunca nos pode ser indiferente nin quen goberne, nin a correlación de forzas no campo institucional. É certo que moitas e moitos non partillamos este modelo de democracia coxa, de democracia aparente, esta farsa de democracia burguesa, de democracia formal, na que eses pretendidos representantes elixidos poden certificar, poden dar o seu aval, o seu apoio a políticas claramente lesivas contra a maioría da poboación. Non se lle pode chamar democracia a un réxime político onde o goberno de turno pode sistemáticamente golpear a maioría da sociedade, pode gobernar sistemáticamente contra os seus intereses, simplemente operando ao dictado cómplice, deliberadamente cómplice, de que en realidade manda que non é outro que o poder económico, que o capital. Porén, non todos son iguais, non todas as forzas políticas son iguais, e acho que hai un exemplo ben claro nesto. Como podemos dicir que é igual unha forza política, caso do Partido Popular, que ven agora promover unha nova reforma das pensións para se empobrecer, para dificultar o seu acceso, ou unha forza política como o Partido Socialista, que fixo algo ben parecido hai moi pouco tempo, atrasando a idade de xubilación ata os 67 anos, como van ser iguais esas forzas políticas sistémicas ao servizo do poder económico, ao servizo da clase dominante, que aqueloutras que non só se opuxeron co seu voto onde teñen representación nos parlamentos contra esas e outras reformas, contra eses e outros recortes, sino que ademais nos acompañaron a protesta social nas rúas, acompañaron as organizacións sociais e sindicais que se levantaron contra estas medidas, como foi, por exemplo, o caso do BNG. Non pode ser igual aquela forza política que promove e aproba recortes antisociais que aqueloutra que non só non os apoia, sino que os combate nos parlamentos e fora destes. E unha lección importante a non perder de vista. Porque non podemos, insisto, renunciar á política. Ao contrario, temos que alargar a nosa participación política. Temos que entender a política como un método, como un espazo onde ten que haber participación popular. Non se trata de que haxa un proxecto que sustitúa ao suxeito social, senón que o suxeito social ten que ter instrumentos para a súa participación política. Hai unha segunda trampa, e desta vez ven da man das matemáticas, da aritmética, da demoscopia. E esa trampa é a da socioloxía electoral. Nos dirán, insistirán en presentarnos unha serie de análisis que describen unha determinada realidade, e entón alguén nos dirá que o punto central, que a maioría do pobo galego é de centro-esquerda ou que é pouco máis ou menos nacionalista. Pero nós non podemos, dende logo,
non dende coordenadas transformadoras non podemos acreditar en facer política á carta. Non se trata de ofrecer un produto electoral comprável en termos electorais, en termos de voto, por un maior segmento, sino que se trata de crear as condicións que permitan o desenvolvemento dun determinado proxecto político. O problema da demoscopia, o problema da socioloxía electoral é que describe unha tendencia, un momento, tira unha foto, mas o que non pode ser utilizada como un instrumento para negar primeiro, a dialéctica en clave histórica, é dicir, a posibilidade de evolución e de cambio, e, dende logo, non pode ser un instrumento, non pode ser un argumento para nós mesmos negar a nosa capacidade para incidir na conciencia social e xa que logo para acumular forzas. Nese sentido, unha forza sistémica, unha forza ao servizo do poder, pode efectivamente orientar a súa proposta, a súa oferta electoral en función do que parece ser, en base á estadística, que pode ter máis tirón, mas non, en ningún caso, podemos facelo dende coordenadas transformadoras. Por lo tanto, insisto, se trataba de reivindicar a política, pero de reivindicar a política non únicamente en clave parlamentaria. E como ben dicía na entrevista que lle concedía este mesmo medio o compañeiro Francisco Rodríguez, o alcance da nosa tarefa non se dirime apenas en cuantificar un determinado número de diputadas e diputados. É importante que as forzas políticas que nos golpean, as propostas políticas que están ao servizo do capital, teñan a menor representación posible nos parlamentos, mas o noso obxectivo, a nosa meta non é outra que a de conseguir incidir, transformar esa conciencia social, organizala, nucleala alrededor de propostas nítidamente alternativas que nos conduzan necesariamente a un horizonte de transformación. E transformar non é xestionar o posível, non é xestionar o que hoxe parece posível, sino facer posível o que é necesario.